O PSOE pontevedrés considera que o alto custe do aluguer de vivenda está a supor un grave problema para os veciños da cidade, que chegan en moitos casos a destinar máis do 50% dos seus ingresos a este concepto. E se se lle engade este alto coste do aluguer, pois o tema da dificultade para acceder a unha hipoteca, os baixos salarios, a precariedade laboral existente, pois o tema é moito máis que preocupante. De feito, hai informes que din que moitas familias están dedicando máis do 50% dos seus recursos, os seus ingresos mensuais, a pagar o aluguer, o cual é que sumarlle despois os gastos típicos e ordinarios da vivenda. Os socialistas recoñecen que é un problema xeral no que ten que actuar en primeira instancia o Goberno central, mediante a regulación do arrendamento, a fiscalidade e a actuación sobre as vivendas turísticas. Para iso é necesario actuar sobre a Lei de Arrendamentos Urbanos, que no seu momento modificou o Partido Popular e que significou iniciar un proceso de encarecemento das vivendas, pero tamén actuar colateralmente sobre outras leis, como poden ser a Lei de Facendas Locais, para establecer unha bonificación no IBI aquelas vivendas que se alquilen, aquelas vivendas vacías que se dediquen ao aluguer, ou incluso a Lei de Propiedade Horizontal, para que as comunidades de veciños poidan ter tamén voz sobre a utilización de vivendas como vivendas turísticas. Segundo Tino Fernández, tamén teñen deberes no Goberno autonómico. Pide que a Xunta dé resposta ás listas de agarda de vivenda de promoción pública, que en Pontevedra supera o centenar de persoas. En Pontevedra hai unha lista de espera de persoas, de familias que necesitan unha vivenda de aluguer que supera o centenar. E a Xunta está mirando para outro lado descaradamente. E se despacha, vindo a conselleira do ramo, a Pontevedra a anunciar a bombo platillo que durante o ano 2019 van a rehabilitar 3 vivendas. Sobre as medidas que podería tomar o Goberno municipal que recollen na moción presentada, estarían a posta a disposición da Xunta de terreos para a construción de vivenda de promoción pública en réxime de aluguer ou a cesión a cooperativas. O Concello pode tamén poñer terreos a disposición de cooperativas de veciños e veciñas, que é unha fórmula a estudiar, que xa se deu en Pontevedra en outros tempos e que funcionou moi positivamente, e a través de procesos de concurrencia competitiva, tal como se están facendo en outras cidades de España, se poidan construir vivendas a través de sistemas de cooperativas. Tamén se propón a creación dun parque municipal de vivendas para aluguer, a regulación e limitación das vivendas turísticas ou a construción dunha residencia de estudantes. Pontevedra debe ser o único campus ou un dos poucos campos galegos que non ten residencia de estudiantes. E iso tamén afecta ao lugar das vivendas, porque evidentemente nos encontramos cada ano tamén con moitos estudiantes, homes e mulleres estudiantes, que buscan aluguer e que presionan sobre o precio das vivendas en Pontevedra. Tamén piden ao Goberno municipal que exerza presión sobre as outras administracións en relación con este tema.